Boas tardes a todos e iniciamos a sesión do pleno do día de hoxe co primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior correspondente á ordinaria do día 7 de julio de 2017. Señores concelleiros, queren facer alguna rectificación á acta? Como vamos a intervir? Non, si, estou preguntando se queren facer algún tipo de rectificación á acta da sesión anterior. Non. Lo que pasó, ¿no? Non hai ninguna rectificación. Ben, tendo aprobada por razón. No. Ben, siguiente punto. Pero a ver, votar. Absteño, pero non estiven. Bueno, vai nos explicar entonces, secretario. No hay debate. Yo les leo el artículo 91 del ROF. Es suficiente. Dice el artículo 91. Las sesiones comenzarán preguntando al presidente si algún miembro de la corporación tiene que formular alguna observación al acta de la sesión anterior que se hubiera distribuido con la convocatoria. Si no hubiera observaciones, se considerará aprobada. Si las hubiera, se debatirán y decidirán las rectificaciones que proceden. Sin problema. Sí, Carlos. Vive Mester, pero entendo que non procede a extinción. É que hasta ahora sempre estamos facendo a votación, Vale. pero bueno, según Si ha sido o correcto. secretario nos dice que Era un Steven, entón, o debemos facer así, ¿no? Ben, vamos a tratar de probar, ¿no? Siguiente punto é o expediente número 896/2017, que é a aprobación de reconocimiento extrajudicial de crédito. Bueno, este asunto ya fue al anterior pleno, fue dictaminado en su momento por la comisión informativa y su parte dispositiva era la siguiente. Primero, aprobar el expediente número 2/2017 de reconocimiento extrajudicial de créditos. Segundo, reconocer las obligaciones correspondientes por importe de 11.592,59 euros. Ben, pasamos logo ao turno de intervencións. Ana, Jopón, No, no. Manuel, Isabel. Sí. Vamos a ver, señor Navaz. Nosotros no outro pleno xa dirixemos que non íbamos volver a votar a favor en ningún reconocimiento extrajudicial que nos propoñera. E que non é que traiga outro, é que trai o mismo. E ni siquiera nos convocou a ningún da corporación, para intentar tratar este tema. É dicir, volve a propoñer sin... O sea, o mismo. Que pretende? Que cambiemos o sentido do voto? Mire, a obrigación do gobernante, que é usted, aunque ás veces non parezca, é cumprir ca lei. Existe unha lei, que é a Lei de Contratos do Sector Público, que obliga ás administracións públicas, ao Concello neste caso, a seguir un procedimento á hora de gastar o diñeiro de todos nosotros. Esta lei establece como que persoas ou empresas contratar, é dicir, que non teñan débedas cas administracións públicas, que o Concello teña os diñeiros suficientes para facer ese gasto, e que a empresa contratada, o ente que faiga o servicio, pois teña a mellor relación calidade-precio e seja todo en beneficio do Concello. Que esa é unha das máis importantes. Usted, que é coñecedor, ou ten que ser coñecedor da lei de contratos do sector público, olvídase dos consellos que lle están dando desde hai todo este tempo e que nos estaban dando a señora interventora e o señor secretario. Estes contratos que en trato sucesivo, esas facturas que están pasando, estes contratos verbales son nulos de pleno dereito, por lo tanto, nosotros non vamos votar a favor dunha ilegalidade. Entón, o primeiro que se teña que facer será anular estes contratos, comprobar que beneficio aportaron esas empresas ao Concello e pagar en función dese beneficio. Usted vai me dicir que se non pagamos que vamos a entrar ao mellor en pagar xuros, en costas de procedimentos xudiciais, efectivamente que se pode xerar un daño ao Concello creando eses procedimentos xudiciales. Mire, o único responsable económicamente e patrimonial diso é vostede. É responsabilidade súa tamén como político. Se vostede persiste
nesta actitud e se nega a cumprir cas leis, está actuando como os independentistas cataláns. Entonces, recórdole que siga, que empece a aplicar as leyes, ou senón teremos que empezar a recordarlo sucesivamente e poñerlo en conocimiento de que lo temos que poñer. Non teño máis nada que dicir. Sí, Carlos. E gracias. Eu, si se pode facer, gustaríame que a interventora ou o secretario nos asesoraran si que é o que máis nos convén neste momento. Podo coincidir en parte coa concelleira Isabel Rego, no sentido de que ao mellor non estamos facendo as cousas, non estades facendo as cousas como se deben facer, pero se isto vai provocar que as empresas que prestaron os servizos vayan a gañar futuros contenciosos co Concello, pois desde logo prefiro que se pague agora. Entón, daquela votaría a favor ou absteríame para que o grupo de goberno, coa súa responsabilidade, pois vote a favor. Si é verdade que son nulos de pleno dereito, eu non podo votar a favor de algo que sexa nulo de pleno dereito. Doy a palabra a la señora interventora. A ver, yo obviamente no lo voy a decir, no voy a decir a nadie lo que tiene que el sentido de su voto, ¿no? El reconocimiento extrajudicial es un procedimiento que está previsto en la propia normativa para solucionar, entre comillas, unas situaciones de este tipo. Se denomina extrajudicial, básicamente, entre otras cosas, por eso, para evitar que se pueda acudir a un pleito, a un juicio, con las consecuencias que pueda tener para el ayuntamiento, que bueno, no se conocen, pero pues unas eventuales indemnizaciones o interés de demora, etc. Eso en cuanto a lo que es la naturaleza del procedimiento de reconocimiento extrajudicial. Se trata de facturas, yo ahora mismo de memoria no recuerdo todas, pero son facturas en todo caso que se refieren a prestaciones de ejercicios anteriores al actual, pero que no obstante la ley permite que, pasando por un procedimiento excepcional como es este y acudiendo al órgano plenario, sean objeto de aprobación. Después, el contenido del informe está ahí, con los defectos, las observaciones que están, bueno, ahí contempladas y que me imagino que más o menos habréis consultado todos, ¿no? Y bueno, yo creo que mi postura está clara, o sea, en cuanto a lo que es la explicación, si tenéis alguna duda o tal, pues obviamente estoy aquí para resolverla. Las facturas están conformadas, si no están conformadas las facturas no tienen que llegar a intervención, solo llegan a intervención las facturas que ya tienen una conformidad, si no ya no se fiscalizan, se devuelven al proveedor o se soluciona en la eventualidad que sea. Y por lo demás, pues no sé si con esto doy respuesta. Sí, Sergio. Sí, yo solo preguntarle que como es un punto que vino hace 2 meses prácticamente, si en estos 2 meses, dado el informe de la interventora, que ponía que se formulaba reparo por ausencia de procedimiento de contratación de los servicios y suministros, si en estos 2 meses ha realizado algún trámite para solucionar esto. Si no lo ha hecho, nuestro voto va a ser el mismo. Mientras usted no dé los pasos para contratar estas cuestiones de forma correcta y legal, pues tendrá que entender que nuestro voto no puede variar. Bien. Bueno, simplemente aclarar, porque, Carlos, ti non estuveche no outro pleno, que estas facturas, concretamente o grosso delas, a empresa estivos mandando, pero estivos enviando, non as estivo enviando pola plataforma adecuada. Entonces, enviounas o ano pasado, fuinas enviando según foi traballando,
pero ao final tivemos que tramitalas todas neste ano porque se enviaron un pouquiño desa maneira e tivo que volver a envialas da maneira normal. Entonces, que tamén é un pouquiño por eso, é un pequeno erro administrativo que por iso nos leva a facer o recoñecemento. E nada máis. Non vou volver a decir o que... Renato, eu. Este punto, xa o comentamos no pleno, volvemos a levar. Trátase, como di Ivane, é a maior parte de un erro administrativo. A empresa é Eciman. É unha empresa que traballou aquí no Concello e creo que xa traballaba no anterior goberno, supoño. Eciman é unha empresa que nos fai mantenimiento da piscina e factura cuerda para corchera, rejilla, válvula de expansión, mantenimiento preventivo de legionela, relés de alto nivel, mantenimiento integral mensual, válvula de seguridade, mantenimiento preventivo de caldeiras, placas e climatización mensual. Todas as facturas que hai son desta empresa, Eciman SL, a empresa que leva o mantenimiento da piscina. Non ten problema ningún, nin pola nosa parte, pois creemos que con levar este recoñecemento extrajudicial que estamos cometendo ninguna ilegalidade. Despois tamén hai unha factura de Lucía Sierra Sueiras, que é por uns carteles, que non sei por que está aquí, porque ven este recoñecemento. José Rodríguez Martínez, reparación de Zodiacs, 1071, que é un arreglo da Zodiac. Marta Fernández Gómez, que é montaxe de vídeo do Centro de Información a Muller, do CIN. E Lucía Sierra Sueiras, imprenta e invitacións, 90,75. Estas últimas 4, de Lucía temos 163,27, 90,75. De José Rodríguez Martínez, reparar a Zodiac, 1071, e de Marta Fernández Gómez, 127,05. O resto, hasta 11.592, son da empresa que leva o mantenimiento da piscina, que non meteu as facturas como as tiña que meter. Non temos ningún tipo de ilegalidade e é un recoñecemento extrajudicial para poder pagarle a esta empresa o traballo que fixo, da legionela, mantenimiento e todo eso. Si neste pleno sale adiante, tramitamos o pago e pagamoslle a estes proveedores. Si neste pleno non sale adiante, levarémoslo ao seguinte pleno. E así continuamente hasta pagar. Que pasa? Que en algún momento, como é normal, esta empresa pode reclamar o seu cobro, sabendo que se parte de eso, dun erro que nosotros entendemos como un erro. E recoñecementos extrajudiciales fanse en todos os ayuntamientos, en todos os plenos, precisamente para eso. Como acaba de decir a señora interventora, é un procedimiento totalmente legal, non temos nada que ocultar. E nada máis, pasamos logo a votación. E votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto que... Disculpe, señor alcalde, habíamos quedado en que el secretario le hiciera el resultado de la votación. Bueno, alguien, a mí me da igual, quien lo lee. Yo lo digo simplemente para información del público, que lo vea después, no. Nosotros está claro, ya lo sabemos, el resultado. En total temos 4 votos a favor, 7 votos en contra e unha abstención. Ben, seguinte punto, que é o punto de moción de urxencia. Tedes unha moción de urxencia? Carlos? Sí, é unha moción de urxencia que chegou antes da nosa organización relativa á problemática que está a haber co Pazo de Meirás. Entón, eu entendo que debo xustificar a urxencia. A urxencia xustifícase porque recentemente a Xunta decidiu adxudicar o réxime de visitas a ese pazo á Fundación Francisco Franco. Calquera que estea un pouco informado pode coñecer os obxectivos desa fundación. Entón, parécenos totalmente contrario a dereito e a calquera intento de superar a ditadura franquista que se estén cometendo este tipo de irregularidades, entendo eu. Estades vendo nos medios que o BNG decideu denunciar aos responsables no Parlamento Europeo. Ata agora estes
estes asuntos moitas veces non saían do Estado español e fora en Europa non sabían o que estaba pasando aquí. Eu agardo que en breve se vexa o que está facéndose no Estado español co tema da Fundación Francisco Franco, que en Italia ou en Alemania sería algo totalmente con dictadores similares, sería algo totalmente escandaloso, non? Entón, pois, ese é o motivo de traer a moción. Esta moción penso que tamén se está debatindo na Deputación, en outros órganos, en outros concellos. Entón, pois, Ortigueira non debe ser menos. Eso vai ser explicar sempre, despois de fazer a moción. E pasamos entonces a votación de urxencia da moción. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Abstencións. Carlos, entonces, lees a moción? Sí, vou ler a moción. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego presenta a seguinte proposta para o seu debate en pleno e vai dirixida ao Pazo de Meirás e á Fundación Francisco Franco. Exposición de motivos. O anuncio da decisión de que a Fundación Francisco Franco xestione as visitas ao Pazo de Meirás constitúe unha provocación, unha ofensa e falta de respecto tanto ás vítimas da ditadura como a Galiza no seu conxunto. É un escandaloso exemplo da impunidade con que se move quen fai apoloxía do terrorismo fascista. Resulta insultante e vergoñento que un espazo que é produto dun expolio sexa aínda propiedade da familia Franco. E resulta aínda máis indignante que a fundación que leva o seu nome o utilice para contar unha versión absolutamente manipulada da historia e para facer apoloxía da ditadura e do ditador. Estes feitos supoñen a constatación, por se non estaba suficientemente claro, da permanencia do franquismo nun réxime que se di democrático, e son posíveis pola incapacidade do sistema político español para acabar coa vergoña que supón que a familia Franco sexa aínda dona dunha propiedade que é produto dun roubo, que faga negocio con ela e que a convirta nun parque temático de exaltación dun réxime totalitario que exterminou a miles de homes e mulleres por motivos políticos. Sería admisible que en Alemania ou en Italia existisen palacios e fundacións adicadas a exaltar a memoria de Hitler ou Mussolini. Esta situación escandalosa e indignante é posible pola complicidade e a permisividade das institucións do Estado e da Xunta de Galicia, que consinten, amparan e protexen a illa de impunidade e o parque temático franquista en que se convertiu o Pazo de Meirás. Por outra parte, compre ter en conta que o expolio de Meirás contou coa participación activa e decisiva de diputacións e concellos galegos. Polo tanto, estas administracións teñen a responsabilidade e o deber de sumarse ás iniciativas que procuran poñer fin a esta situación. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, declarar a familia do ditador e a Fundación Francisco Franco non gratas no Concello de Ortigueira. Adherirse á proposta aprobada polo Pleno da Corporación Municipal de Sada, instando tamén á Xunta de Galicia para que sexa este Concello o encargado das visitas guiadas ao Pazo de Meirás, como garante de que as persoas visitantes do ben de interés cultural reciban unha información veraz sobre a historia deste espazo histórico. Facer unha condena pública das declaracións da Fundación Francisco Franco, nas que expresaba a súa intención de usar as visitas guiadas ao Pazo para facer apoloxía da ditadura e do ditador, instar ao Goberno do Estado a facer as modificacións legais precisas para a ilegalización da Fundación Francisco Franco. Cuarto, adherirse e apoiar a iniciativa da Xunta para a Devolución do Pazo de Meirás, da que forman parte como entidades promotoras a Deputación da Coruña, os Concellos de Sada e a Coruña, a Universidade da Coruña, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña e a Iniciativa Galega pola Memoria. E, por último, quinto, instar a Xunta de Galiza a elaboración dunha lei galega de memoria histórica na que se proíban, persigan e sancionen os actos de exaltación do franquismo e as entidades que os promovan. Eu creo que non teño moito máis que defender. Eu penso que a propia moción explica perfectamente a problemática. En principio, remato a mi intervención. Gracias. Manuel, o Ana, perdón, Ana, Manuel, Isa.
Non teño nada que comentar. Rafa, Dani? Sí, bueno, estuvimos comentando si se podían si se podían votar independentemente de maneira independente cada punto, porque eu, por exemplo, estaría de acordo en todos os puntos menos en parte do primeiro, porque declarar a toda a familia do dictador persoa non grata, bueno, implica xeracións, implica un pouquiño de que tamén teríamos que as novas xeracións que intentar conciliarnos con elas nese sentido. Do resto, creo que Pola miña parte, non hai problema. Se o secretario permite que se vote punto por punto. Ti estarías de acordo en cambiar ese punto? Prefieres... A ver, a miña idea é votar a favor de todos, pero non teño problema. Entendo a mellor o que di a concelleira Vanessa Trevín, que claro, se falamos da familia do dictador, eu desde logo non teño nada contra un bisneto, a mellor ten 3 anos. Entón, a mellor aí a moción pode ser inexacta, non, digamos. Sí. Entendo que se refire á familia próxima, a que participa desas exaltacións, e todo iso, pero se hai que especificar, pois non sei agora mesmo como habería que redactar. Non tería problema en quedar ese punto sobre a mesa tampouco. Tú aprecias algún tipo de matización que se poida meter nesa moción? eu creo que poderíamos matizar o primeiro punto, Sí. porque... Acerco esa matización. Sí. O resto, eu estaría de acordo. Matizar, retirar... Eu creo que con matizar... A ver, como non é un momento no pleno de establecer a redacción concreta, pois eu, si sei que vou ter o voto favorable no resto de puntos, non teño problema en que se retire o primeiro punto, sin descartar que o mes que ven, o sea, que dentro dun mes presente unha moción co primeiro punto. Vale, grandes, Carlos. Entonces, pasamos a votación. Votos a favor de los puntos 2, 3, 4 y 5. Votos a favor dos. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. O resultado de votación son 5 votos a favor e 7 abstencións. Siguiente punto, xa dentro da actividade de control, é dar conta das resolucións dictadas pola alcaldía dentro da última sesión plenaria ordinaria. Teñen conta de todas as resolucións da alcaldía. Siguiente punto, rogos e preguntas, e empezamos ca contestación das preguntas realizadas no último pleno. Vale. Bueno, ainda que con unha especie de repaso de preguntas que xa se contestaron, vamos responder así un pouquinho a todas. A primeira preguntábanos polo servicio de recaudación, que si é por cumplir a lei, porque que pon o 31 de decembro de 2017, non o 30 de xuño de 2018, e que si queremos ser rigurosos, que sea un despido inmediato, ou unha rescisión de contrato de servicios inmediato. Bueno, a resposta é que esta pregunta xa está no informe de secretaría, que está no expediente. Os contratos prorróganse por anos, neste caso o contrato de servicios vanse prorrogando dende o 31 de decembro do 83, tácitamente, cada ano, e, por tanto, ata o 31 de decembro do ano en curso. É o que se fixo comunicar a vontade do Concello de non seguir prorrogando tácitamente a partir do 31 de decembro de 2017, que é cando finaliza a última prórroga. Por iso, esa data, o 31 de decembro, non calquera outra, porque o que se fai é comunicar a intención do Concello de non seguir prorrogando o contrato. En canto a pregunta da área de autocaravanas, tamén se contestou en outros plenos. Hai bastantes deficiencias que subsanar e trámites para que esa área cumpla todos os requisitos legales para a súa posta en funcionamento, dende a canalización, para o suministro eléctrico, as autorizacións de urbanismo, etc. etc. E nada, en canto estas deficiencias estén subsanadas, porás en funcionamento. Unha licencia que tardamos ano e medio en conceder, que xa se explicou que nese expediente houve que requerirlle ao interesado que presentase documentación complementaria, co cal requeríuselle e
houve varios requerimentos, concedeuselle a licencia dentro do plazo de 3 meses, en febreiro de 2017, e, bueno, a carga de urbanismo é grande, pero eso, xa estamos no proceso de contratación do arquitecto e esperamos subsanar todo eso cando teñamos xa o arquitecto en plantilla. O chiringuito da playa de Morouzos tamén se contestou en varias ocasións. O xefe de demarcación de costas dimos que os ingresos que se obteñan de dita instalación teñen que revertir no seu entorno, entón que non é posible destinalos a outras finalidades. A máquina de control horario do Concello, temos que regular o seu funcionamento e subsanar algunhas diferencias que temos cos traballadores na maneira de colocalo, igual fan falta máis, etc. E en canto se subsanen tamén se vai a poñer en funcionamento. O dos hortos urbanos, en principio non hai xente interesada, estivemos facendo sondeos e tal, e de momento non temos xente interesada no tema, co cal non vamos a poñer algo en funcionamento que non está socialmente aceptado. A posta en funcionamento do Centro da Loita contra a Velutina San Adrián, no pleno anterior, o presuposto que tiñamos previsto para a posta en funcionamento desa oficina de intervención rápida tivemos que desviálo para facer a depuradora, co cal este ano non se vai a facer. Sí. No, continúo, por favor. O outlet celebrouse o 12 e o 13 de agosto. Probamos na planta baixa do mercado, parece ser que foi moi ben e quedaron así bastante contentos os comerciantes. En canto a malla tradicional, en principio pensamos que unha malla tradicional ten que ter un arraigo, ten que facerse o mellor nunha parroquia, etc. E antes de establecer esa malla tradicional e de ter esa... de comezar a facer ese tema, temos que mirar de outras cousas. Temos que mirar primeiro o museo etnográfico, temos que mirar primeiro dos inventarios, etc. Hai unha malla en Cerdido, na comarca do Cegal, que en principio funciona moi ben e creo que podemos explorar outras posibilidades. Non temos por que copiar a Cerdido, si en Cerdido vai ben e levan 11 anos. O mercado mariñeiro, outro tanto do mismo. O mercado mariñeiro faríamolo en Espasante ou en outro lugar. En Ortigueira caben outras cousas. Que máis? As reunións que fixemos cos veciños, que nos pregunta se non fixemos reunións para invertir para as inversións no plan único de Diputación. Bueno, dígolle que non sei cantas reunións fixo vostede cos veciños en 16 anos que estuvo aí, e nos facémolas todos os anos. Pregúntele a usted. Non tienen derecho a... Señor Girón, por favor. Tengo derecho a contestar e ya está. E agora non o tes? Pois sí, viva. Por favor, mantede orden. E nada, vamos a seguir facendo reunións cos veciños, e se esas últimas dúas reunións eran ilegales e tuvemos que pospolas, pois pospuxémolas e ya está. Non hai ningún problema. Era un proceso que estábamos a realizar e coincideu que as dúas últimas reunións entraban en conflicto con un proceso electoral. Se pospuxeron e nada máis. O Colorscape, Maribel? Sí, neste caso simplemente acaeceu que surxiu o Brexit polo medio. Lógicamente, pois sí. Señor Girón, por favor, manteña orden, ten vostede unha chamada de atención. Que yo mantengo el orden. Tiene unha chamada de atención, señor secretario, non ten nada. No 2015, cando tuvemos a idea de colaborar coa persoa que nos propuso traer aquí o Colorscape, era porque iba a pedir un proxecto europeo do que o 70% iban a asumilo eles e nos o 30%. O Brexit xa non pode solicitar proxectos europeos, co cal, lóxicamente, esta proposta ten que, bueno, pois, deixarse de lado ou adiarse hasta que realmente se saiba que se poden seguir eles de alguna maneira, pois, conveniando con Europa.
Nós, desde logo, non podemos asumir traer o Coloscape no 100% do que costa. E iso tampouco era o que tiñamos conveniado no 2015. Seguimos as preguntas sobre a carpa municipal. Xa se contestaron varias veces, xa pediron vostedes documentación, pedimos sempre 3 presupostos e collemos sempre a oferta máis ventaxosa e creo que xa non temos que seguir justificándonos. Teñen aí a documentación se a queren consultar. O uso dos centros sociales, bueno, esta é a ordenanza que queremos sacar dos inmuebles en desuso, que vamos a sacar cando este aprobada definitivamente polo Pleno e publicada no BOP. Ahora mismo estamos traballando nela, está sendo revisada polo secretario e consiste en utilizar espacios do Concello en réxime de alquiler para que empresas que emerxentes ou emprendedores comecen o seu negocio e poidan empezar con pouca inversión. Isto tamén o contestamos noutros plenos e temos permiso de patrimonio para reforzar un pouquiño para a pastita esa que se lle puxo por encima a balaustrada do Concello. A maior parte desa balaustrada xa non é de pedra, é formigón, entón o que se fixo foi poñerlle unha pasta blanca por encima e se lle está aplicando un produto para que se oscureza, para que este igual que estaba e nada máis. É un pequeno arreglo para que non se vexa feo. Había muescas, había tal, que se taparon un pouquiño, non ten nada máis. O período medio de pago, a última vez que o consultamos era de 118 días, ahora mismo non sei en canto estamos. Pero bueno, es que de memoria no me acuerdo. Vamos baixando, xa temos... No sé cuál fue la última... No se dio cuenta del último, Por eso lo tengo. Bueno, Continúa. o tema é que xa temos máis ou menos... Continúa. Sí, que xa temos este ano estamos pagando junio e as que entraron tarde de xaneiro hasta agora e junio e julio esperamos telo pagado bastante rápido. La semana que entra se pagan hasta el 30 de junio. E despois julio, supoño que entre septiembre e outubro non tiraremos. Bueno, que total nos queda de 2014 nos queda unha factura que xa é bastante ben, de 2015 hai algunha, de 2016 tamén hai algunha e despois nada, 2 ou 3 que quedan 2 meses que entraron un poquinho máis tarde. Horario do Centro Social de Insua, en principio non temos constancia de queixas dos veciños, ainda que volveremos a chamar a esta xente e volver a insistir de que teñen que cumplir e todo isto e estar un pouco atentos a ese tema. En canto ás axudas aos empresarios, como o presuposto do ano 2017 entrou un pouquiño tarde, entrou en marzo, non dá tempo, son 4 bases, demos unha voltiña ao que había antes, son 120.000 euros e van a entrar en vigor un de xaneiro, si podemos co presuposto do 2018 e si non o aproban, coa prórroga do 2017. E nada, son 4 bases e, bueno, xa explicaremos como funcionará. Sobre a recollida de basuras, sí que é verdade que tivemos moitos problemas co funcionamento do servicio. Estamos intentando solucionalos, vamos a intentar cambiar cambiar os plásticos, vamos a intentar cambiar tamén algúns proveedores para que continue, para tratar de mellorar un pouquiño e despois o que é o servicio concreto tamén estamos intentando melloralo.
Bueno, en canto a que eu estive traballando fora de España e en Lalín e non sei onde, pois eso, que vou a seguir traballando, lle pese a que lle pese, porque me encanta traballar aquí no Concello e na arqueoloxía e nada, e que estou moi contenta de traballar moito. En canto ás multas de espasante do ano pasado, pois, bueno, a policía local ten que facer o seu traballo, cando ten que multar, ten que multar. E así. E así que? Señor Girón, Non ten dereito por á favor, réplica. escoite. A policía local ten que facer o seu traballo. Entonces, se non pode pasar unha ambulancia por ali ou hai algún tipo de peligro, ten que multar os coches que estén ali aparcados. Si teñen algún problema con eso, que non entendo. Continúa. Ahora mismo estamos co proceso de alquiler de varias parcelas. Como é bastante largo administrativamente, non o puidemos ter para este verán, pero para o verán que non xa o teremos. E eso, estamos traballando en baixar un pouquiño a aglomeración de coches desa zona. Pero non llevamos a prohibir a policía local que multe, porque entonces estaremos incurrindo nunha ilegalidade. En canto dos socorristas, tamén o explicamos varias veces, é unha subvención da Xunta este ano, e é un procedimento bastante restrictivo, no sentido de que hai que contratar a unha persoa que este no paro, que teña certa formación. Ahora mismo están pedindo un curso un pouquiño máis avanzado. Entonces, a subvención chegou tarde. O ano que ven o que vamos a facer é non contar xa con esa subvención e contratalo previamente para poder ter os socorristas a tempo. O do cronista oficial, con Carlos solemos colaborar estreitamente. Non entendo por que nos din que o temos un pouquiño olvidado, porque solemos colaborar con el, solemos falar con el habitualmente e contar con el. Vamos, eu, polo menos, non entendo esas caras, porque sí que falamos con el e sí que falamos con el. En canto que os servicios sociais van a vir para o Concello, por suposto que sí. Estamos a facer os trámites, tamén, requiere de permisos administrativos, permisos tamén sectoriales para facer a reforma e todo isto. E va lento, pero va. En canto ao plan xeral, agora se nos están esmilagrando moito porque non o levamos a cabo. Nos levamos aquí 2 anos e o plan xeral, se non recordo mal, empezouse en 2011 ou 2012. En 3 ou 4 anos vos tampouco fixestedes nada, así que non entendo por que agora hai tanta presa polo plan xeral. A empresa que, xa o explicamos un mogollón de veces, a empresa que o tiña adxudicado presentou o concurso de acreedores e despois en febreiro de 2016 cambiou a normativa, co cal todo o que estaba feito de antes hai que volver outra vez a iniciar os trámites. E claro que vamos a facer, además temos financiación da Xunta para facelo. En canto ao PAS de Diputación do 2015, estamos ahora mismo no proceso de contratación. O luns temos unha apertura de unha mesa de contratación, para xa un pouquiño, me parece que é a segunda que facemos, e se lle requirou ás empresas documentación, e estamos nese proceso de requerimentos e de contratación. Os edificios da Fundación non son do Concello, están cedidos ao Concello pola Xunta de Galicia, non lembro agora o
Instituto Galego de Vivenda Solo, perdón. E nada, en principio un dos edificios tiñamos serios problemas para o seu mantemento, está casi declarado en ruína e en principio o seu dono será o que se terá que encargar deles. A máquina limpia playas estuvemos utilizando, sí que é verdad que é bastante fuerte, porque os tractores que temos non funcionan ben con ela. Contratamos un servicio externo e estuvemos utilizando a todo o verán. Que o alcalde non asistiu á misa de Santa Marta ou chegou tarde á misa, eu creo que eu non a vou a contestar, porque me parece, se o alcalde vai á misa ou non vai á misa, me parece, pois eso, algo personal. E, a visita da presidenta da Diputación, que nos houbera gustado que estivera o Concello en pleno, para atendela, pero que se non estiveron, pois nos hubiera gustado que polo menos que asistira alguén en representación do grupo. En canto ao Obradoiro de Emprego, xa o explicamos tamén no pleno anterior, nos din que durante 6 meses a contratación de 25 persoas, a nos parecenos pan para hoxe e fame para mañá. Temos un proxecto de cursos de formación para o emprego que van directamente relacionados coa colocación desas persoas que fan os cursos. Vamos a facer a semana que ven o primeiro que é un curso de carretillero. É un curso que a cada usuario lle costaría 200 e pico euros. A mí me parece bastante interesante, porque ademais, se fixe unha sondaxe por parte do Servicio de Orientación Laboral e creemos que esas persoas que van a facer o curso que se van a poder colocar laboralmente despois. E vamos a ir pouquinho a pouco, vamos a facer unha segunda edición, porque hai moitas persoas apuntadas no curso de carretillero, e despois vamos a facer un de cociña, tamén con esa expectativa de que esas persoas se coloquen laboralmente no medio plazo, corto e medio plazo. E o motivo da renuncia, pois eso xa se explicou. O resto de concellos, a intervención municipal con un reparo, porque todos os concellos teñen que asumir o pago. Hasta ahora estaba asumindo Ortigueira e é un reparo suspensivo que nos parece importante non asumir. En canto ás festas patronales, Maribel, si tens algo? Decir que es como se anunció e se soupo, organizamos as festas en colaboración con ACO. Nos fixemos uns pliegos de contratación das orquestas, eles fixeron a recaudación dos veciños, tamén pola venda do libro das festas. A colaboración foi total, as festas fixeronse con total satisfacción de todos, e agora o que estamos a esperar é o ingreso dos donativos en conta. E nos queda unha pregunta, que se non falamos cos veciños, que me parece xa, pois claro que falamos cos veciños. Gracias, Vania. Están contestadas as preguntas. O que sí lles agradezco que preguntas que son contestadas que nos volvan outra vez a reiterar, porque a resposta vai ser que xa foi contestada. Non sería unha pérdida de tempo. Entonces, vamos a tomar nota de rogos e preguntas, empezando por os rogos para o siguiente pleno, e a partir de aí tamén lles contestaremos da forma máis adecuada.
Empezamos logo co turno de robos. Ana, tes algún robo? Sí, Robo, sí. Dime varios veciños despasante que nunca lles colle o teléfono. Por que non lles colle o teléfono? Que por favor lle lo colla e canto tarda en contestar unha instancia. Esta pregunta, non sei se xa está contestada, porque era do pleno anterior, que algún veciño me dixo que lle fixera a usted. Vale. Logo se pode dicir que veciño. Manuel? Sí, eu teño un rogo compartido entre vostede e o señor Legarreta. E a ver se entre os dous se poñen de acordo para poder podar os árboles que hai desde a Hacienda hasta a piscina. Non, ten que dirixirse ao director do instituto. Bueno, pois digo yo ao alcalde. Un robo. Señor alcalde, este rogo vai para usted. A ver se é capaz de podar os árboles que hai, como repito, da Hacienda hacia o cuartel, porque xa non é que invadan a acera, xa invaden a carretera. De paso que ten que se logra podalos, a ver, acérquese á piscina, porque tamén lle fai falta un repaso. Non sei se é que agora non pase por ali ou é que os colaboradores non lle dan as notas a tempo. Moi ben, gracias. Algún rogo máis? Non. Isabel, ruego? Sí. Bueno, teño varios. Eu ruego que todos os plenos, tanto ordinarios como extraordinarios, sean gravados. Deste xeito sería a forma de darlle un pouco máis de transparencia a isto, porque senón parece que brilla máis a opacidade. O segundo ruego é que, por favor, nos faciliten as actas máis antes de que sea tan cerca o pleno. Dase de conta que a acta do anterior pleno eran 105 follas e foi cargado no Gestiona ontes, prácticamente, ou antontes. Hai xente que, además de ser político, ten as súas ocupacións, e traballo, e todo iso. Teño outro ruego. Este ruego penso que xa lle foi comunicado tamén ao concelleiro Carlos Legarreta. Queixámonos, porque na cual eu me incluyo, de que no aparcamiento da Alameda non se ven as plazas para aparcar. Puidose comprobar que houve bastantes atascos en este brao, porque non son visibles as marcas para as plazas de aparcamiento dos coches. Entón, rógolle que fale con Portos, que solicite as tasas pertinentes e que con un pouco de pintura blanca xa arreglamos este tema. Sigue sin actualizar a página web e van 5 meses desde que yo dixen da última vez, máis ou menos. Outro punto é que eu, como no anterior pleno non tuve oportunidade, transmito yo agora, entón vai ser un pouquinho máis larga a miña intervención, pero en media hora teño listo. Rógolle que para a próxima vez que haxa visita institucional, que eu entendo que teño moitas visitas e a axenda da vicepresidenta seguramente tamén é bastante extensa, que nos lo comunique un pouquinho con máis de tempo. Pero iso ainda non é o que, bueno, podía yo pasar. O que non lle paso xa é que nos poña como grupo de goberno nun periódico no local. O sea, usted sacou a foto e dixo que estaba o concelleiro Carlos Legarreta e o equipo de goberno. Non, señor. O señor Novo e eu, que éramos os que estábamos, non pertenecemos ao grupo de goberno. Non queira confundir a xente. O punto número 6 tamén é outro ruego. Constame que hai unha instancia de veciños que o solicitaron, que lle busque unha solución aos contenedores subterráneos da Alameda. Usted non toma ali o café ou porque senón na terraza o olor é insalubre. Ou retire ou faguelles o mantenimento que se teñen que facer. Ruegolle, isto xa era para o pleno anterior, eu rogaba yo á concelleira de Cultura, porque o día 7 do 2017, que foi o anterior pleno, todavía non había ningún cartel posto en ningún establecimiento hostelero de aquí desta zona. Entonces, tómese ruego que a ver se por próximo no 2018 ten a publicidade colocada antes. E de paso, xa que estamos con este tema, era ben que cumplira xa algo do programa electoral, que sería xa un puntazo, auditar oficialmente as cuentas do festival como pon o seu programa electoral.
Despois, un dos últimos ruegos é que, como vostedes saben, o RON, o Reglamento Orgánico Municipal, sufre unhas modificacións. Entre elas, foi a do artigo 19. O Pleno da Corporación reunirase en sesión ordinaria cunha periodicidade bimensual. O propio Pleno fixará o comezo de cada legislatura as datas e horas nas que se cumpra esta periodicidade. Este acordo poderá modificarse por outro ou outros posteriores ao longo do mandato do que se trate. A Alcaldía, no exercicio da súa facultade de convocar as sesións plenarias, poderá variar a data de celebración das sesións ordinarias nun máximo de 15 días antes ou despois. Usted faino, pero continúa, por causas debidamente xustificadas. Rógolle que para o próximo pleno me explique cales foron as causas debidamente xustificadas polos cuales non se convocou ningún pleno ordinario según o acordado no pleno do 10/7 de 2015. E por outro, tamén vou felicitar, como non, tamén ao RON. No anterior pleno recordará que a nosa intervención iba despois do Grupo Popular. Legarreta non estaba. E o artigo 23, que foi modificado, sendo Ana Franco a primeira alcaldesa de Ortigueira Occidental no ano 2000, di que os diversos grupos consumirán por orden inversa canda en seu número de concelleiros unha primeira rolda de intervención se así o solicitan. É dicir, que nosotros no anterior pleno, según o RON, teríamos que ir antes do Grupo Popular. Entonces, felicito porque, polo menos, xa leo o RON. Non teño máis ruegos. O demás son todos preguntas. Gracias. Nada. Carlos. Vamos a ver, primeiro rogo no espazo da piscina, o lugar no que as autocaravanas repoñen auga e botan as augas residuais, entendo eu que necesita un cartel informativo, porque hoxe en día os autocaravanistas son de dous tipos, os habituais, que xa saben como funciona, e os que alugaron a autocaravana. E outro día vin algún autocaravanista que está botando as augas residuais polo sumidoiro polo que van as pluviais. Entón, se é posible, cando se poida, poñer un cartel informativo, porque sabe que son augas altamente contaminantes. Tamén lle rogo a todos, neste caso, que respetemos sempre as normas do pleno, como estamos a facer ata o momento. Ainda non acabou. Penso que temos medios e recursos todos suficientes para dar cada un o seu meeting, eu tamén dou os meus, pero noutros espazos, e que aquí, ainda que eu ben sei que hai público que moitas veces está desexando o show, eu penso que aquí temos que dar unha imaxe de seriedade para avanzar. No último pleno, non sei se era porque non estaba eu para moderar, non sucederon as cousas así, entón creo que é algo que non se debe repetir. Un terceiro rogo, despois xa pasaría as preguntas cando me toque. Eu sei que os alcaldes, no futuro, serán recordados, ou pensa os que a mellor non ven máis, por grandes obras realizadas. Eu o que lle rogo é que se non somos quen, por débeda, ou polo motivo que sexa, de facer moitas melloras, ou se consideramos que os servizos básicos están máis ou menos atendidos, ou que son suficientes para o volumen de poboación de Ortigueira, que sexamos quen de ter unha boa organización que nos permita manter o existente antes de ir a buscar grandes metas. Cando lle falo de manter o existente, falo de rógolle que faiga o que teña que facer para organizar mellor ao persoal, porque a veces estamos falando aquí de grandes proxectos e a verdade é que a Lagoa de San Martiño necesita, esas pasarelas necesitan mantemento. As pasarelas da praia, cando menos unha delas debía estar sempre operativa,
porque polo menos ten que haber un acceso para persoas con discapacidade, e todas aquelas pequenas reparacións que se poden facer máis puntualmente. Entón, eu non sei se é falta de persoal, creo que non, ou falta de organización do persoal. Penso que o persoal ten que asumir certas responsabilidades para que sempre saibamos quen é o responsable de que unha obra unha reparación non este realizada. Desde logo o máximo responsable é vostede. Entón, rogolle que sexa, a ver se é capaz de acadar iso, porque isto xa como un consello, se é capaz de acadar iso e ao mesmo tempo reducir a débeda, pois a mellor as persoas máis intelixentes son capaces de recoñecerlo. Os que só vexan cidades da cultura e cousas destas, pois desde logo que non lle van a recoñecer nada. E de robos nada máis. Sí, eu teño un agradecimento e un ruegos tamén. Primeiro, o agradecimento é a María Isabela, concelleira de Cultura, perdón, por chamarme para que acompañara para ver a área de autocaravanas. Parece un detalle moi bueno, porque creo que ten que haber isto, transparencia e neses temas que son positivos e que poden dar beneficios, pois débese de traballar así. Para min, pois, deume moita satisfacción e creo que ese é o camiño que hai que seguir. Por iso que lle dou o meu agradecimento. Logo, o ruego, vou mismo que decía Isabel, eu chamo aquí varias veces preguntando por usted, e diceme, non está. Dígalle que chamo o fito. Gustaríame que si chamei eu para algo, non lle vou decir nada, mellor é algo que lle interese. Pídelle, por favor, que me chame. Un receso. Cantas veces chamou vostede? 3, por lo menos. Con quen falou? Sí, unha vez con unha chica e 2 ou 3 con un rapaz. Casi sempre con rapaz. A que número de teléfono? O 00, o 4000. Sí, e por certo que hai que remarcar ben que non está, pero se quere, cando volva a coincidir, dille como se chama, que hora é, e todo, para saberlo. Eu aparte lle darei o meu teléfono móvil e cando pase, chame inmediatamente. Vale, porque, oye, non é sempre as críticas sempre son buenas, pero hai... Ten razón, e se pasou así, eu lle pido. Pero hai... Non, pero é que xa foi varias veces. E entonces, o que estaba comentando, e volvendo ao mesmo tema, tamén lle rogo, por exemplo, agora fixeron o Dauler aquí no mercado, e sí que estuvo ben, claro, porque o comercio está deseando vender, entón calquera cousa de fuga é buena, pero era moi pobre. Unha pena que non montaron a carpa, que non se tiña que montar, iso tamén non me puderon comentar, porque eu estou nese mundo, e lles podía dar ideas de como foi ou como se facía. Entonces, no sucesivo, tamén, que sepa que ten a miña colaboración para iso. Porque aí era moi apretado, venderon, facturaron, pero era pobre, o comercio non merece eso, hai que ter outra imagen. Moitas gracias polas súas aportacións. Algún rogo máis? Non. Empezamos logo co turno de preguntas. Os veciños de Espasante non saben se é cousa do Concello, senón que faiga, bueno, que os trámites que haxe que facer para arreglar a acera diante do Centro Médico de Espasante e se pode reservar un sitio para a ambulancia. Pregúntame tamén para que lle mandamos aos veciños que reciclen se despois vai todo xunto no camión de basura. Pregúntame tamén se os 176.000 euros do fondo de compensación, que lles parece moi ben que compren unha retroexcavadora e unha barredora, que lles parece moi ben, se tuveramos arreglado a depuradora de Espasante. Porque a verdade é que este ano foi patética a playa da Concha en Espasante. O olor, o que se vía na praia, e bueno, patético. Dime que yo transmita. Que están moi contentos como se tratou este brao Espasante e a praia da Concha. A pregunta en concreto cal é? Se esos 176.000 euros de fondo de compensación non podían ir dedicados á depuradora. Sí. Nosotros queríamos haber arreglada canto antes porque urge. Pregúntame agora os veciños do Iermo por que cortaron unha cerdeira centenaria diante do centro social. E se non hai empresas da comarca ou do Concello para facer os traballos sin que veña unha de Santiago. E como a Isabel danlle moitas queixas... Un momento, Ana. Eu non teño coñecemento que se cortaron ninguna cerdeira. A mí dixo os veciños do Iermo. Por parte do Concello,
Pois non foi o Concello, ali non é propiedade do Concello. Por parte do Concello, eu non teño constancia, nin autoricei, nin... Ali hai unha... Sei que a lei Cerdeira perfectamente. Pois... Comentouse varias veces, rechacei sempre esa iniciativa e dasme un disgusto porque eso eu non autoricei. Eu estou de transmitindo algo que me dixo un veciño do Llano que non fun ali. Comprobareino, mirarei quen fixo esa tala e tomarei cartas no asunto. Dígolle o que o veciño me dixo. Moi ben. Continúa. Tamén me dixo algún veciño de Loiva si pensaban no Concello que con ir barrer as aceras unha vez en todo o Brán chegaba. Cal é a pregunta? Estoulle preguntando se pensan que con barrer unha vez nas aceras de Loiva chega. Eu pregunto o que me preguntaron os veciños. Gustaríame saber cando se vai firmar o convenio de turismo. Eu das autocaravanas, Isabel Rego e eu só dixemos aproximadamente o que nos parecía según os técnicos, que estábamos á espera que usted e o asesor fixeran a visita ao urbanismo. Quero saber se a fixeron porque creo que sí. Pois despois diso sería cando se valoraría o que costaba. Nada máis. E gustaríame... Queres saber se fomos urbanistas? Sí, xa o sei. Gustaríame saber se temos licencia de taxi para 7 personas no Concello da Ortigueira. Ben. Manuel? Sí. Teño aquí, noticia da Voz de Galicia do 6/1 de 2016. Ortigueira renovará os equipos de climatización da piscina por deterioro da bomba de calor. Esta medida supondrá un ahorro en los gastos de calentamiento del recinto, según indica el concejal de Deportes. Non vou preguntar canto vamos a forrado porque non está feita, pero a día de hoxe sigue sin adjudicar. Quería saber os motivos. Quero saber cales motivos, eu creo que hai que agilizalo, quedan por 2 anos, este ritmo non va a chegar. Entonces quero saber cal é o motivo. Quero saber os motivos. Claro, a ver que porque se non habrá empresas de climatización que poden facer esta inversión porque son 166.486 euros. Sí. E nada, outra pregunta que teño, gustaríame saber o plan marco que é da Xunta de Galicia, que é unha subvención da Xunta de Galicia, cal é o criterio a seguir, porque é unha subvención de 101.000 euros, 162,25 euros, dos cales 1.500 euros vanse destinar para control de calidade. Toda esta cantidad de cartos en 2 pistas. A mí parece algo exagerado. Eu entendo que con esta cantidad... Queres saber o criterio, non? Criterio. Eu supoño que con esta cantidad supoño que irá aglomerado en quente. Pero eu creo que esta cantidad eu creo que podría ser un pouco máis repartida que a cantidad de pistas que están en mal estado. Usted formula pregunta. A pregunta súa cal é? Cal é o seu criterio a seguir? Correcto. Sí, señor, aquí. Decreto 465 de 27/6 de 2017. Este vou no ler. Con motivo da necesidade da adquisición do suministro de roupa de traballo para o Concello de Ortigueira, a Concellería de Medio Ambiente solicitou 3 ofertas ás seguintes empresas. 1. Protección Laboral Villalba, Prolavi. 2. José Luis Carvajal Álvarez, Comercial Carvajal. 3. Artículos de Protección S.A. Arprosa. Unha vez rematados os prazos estipulados, os orzamentos recibidos foron os que detallan. Protección Laboral Villalba, 8.091,43 euros. José Luis Carvajal, Comercial Carvajal, 6.706,98. Artículos de Protección Arprosa, 6.998. Mas abaixo pon, aínda que as ofertas máis económicas é de José Luis Carvajal, Comercial Carvajal, oferta o serviciado a un 90 por prenda, o que aumentaría a oferta a 7.178,18, IVE incluído. Mentre os artículos de protección S.A. Arprosa ofertan unha serigrafía a unha cor de maneira gratuita. Resolvo. Primeiro, adxudicar á empresa artículos de protección Arprosa a realización do suministro de roupa de traballo para o Concello de Ortigueira, no precio total de 6.998,80, IVE incluído. Estame dicindo que por unha diferencia de 179 euros vai dar adjudícallo a unha empresa das Pontes. E máis, digolle máis, os demais, por exemplo, Ferretería Llañez, Ciclos Cociña, Ferretería Prieto,
As demais non teñen dereito. Cale preguntas? Por que motivo ya adjudica a compra esta de material de traballo a esta empresa? Ben, de acordo. Alguma máis? Alguma pregunta máis? Non. Isabel? Sí. Bueno, eu primeira teño para a Conselleira de Cultura, que me gustaría saber quen forma parte do Consello Escolar da Escola de Música. A segunda é para vostede, sendo conselleiro de Persoal e Servicios Sociales, cando pensa convocar a praza de Educadora Social, que estamos sin ela desde o 31 de decembro de 2016. No anterior pleno explicoume a compra do móvil de 700 euros. Entonces, pódeme explicar, porque me dixo que era para firmar, porque tiña problemas. Cale pregunta, Isabel? Sí, pódeme explicar entonces como unha asociación solicita o equipo de sonido o día 15 de maio po 17 e vostede firma o 22 do 5, iso chamolle eu agilizar os trámites administrativos que ten que realizar. Por que tarda tanto tempo en facer esas gestións administrativas? Outra cousa, como vostede sabe, o Concello ten unha silla anfibia. Este ano, por motivos de que non se contrataron os socorristas, non lles pasou pola imaginación por que non se lles puido ceder a outro concello para que utilizaran esa silla anfibia pos minusválidos, igual que se lles presta a Zodia. Outro, punto número 5, se non temos socorristas, por que se paga o seguro da Zodia por importe de 57,32 según o decreto 593? Outra pregunta, cales son as prestacións que se aumentaron no seguro de RC do Concello, pasando de ter unha prima de 3.612,16 a 3.868,41 según o decreto 579? A que se debe, según o decreto 436/2017, a compra dun congelador Zanussi de 469 euros e unha campana decorativa Omega por 245, cando todos sabemos que vostede ten unha nevera con congelador empaquetada no Teatro da Beneficencia? Non valía aquela que había? Pregunto, non sei se se deu cuenta, pero non vin, debe haber un erro no libro de decretos, porque non vi ningún decreto autorizando as festas de Santa Marta da Ortigueira. E tampouco vi ningún decreto firmado por vostede autorizando a canción da Tasca Vespasante celebrada no segundo fin de semana de agosto. Bueno, sabrá que solicitei toda a información da contratación e adxudicación de orquestas, empresa de iluminación, pirotecnia, ingresos obtidos, etc. Presentei no lunes. Sabe que ten 5 días para concederme se me dá ou se non me dá. Sobre este punto? Sobre este punto, que lle rogo, ou bueno, que pregunte, se me vai conceder ou vai tardar sempre tanto tempo como me tarda en conceder a información. Quero saber como está o tema do dragado despasante, porque claro, como vimos a súa actuación mollándose no muelle, pois quería saber que pasos continuou. Porque ao mellor, como a vostede lle gusta moito salir en prensa, é mellor que se encadene en San Caetano, que así ao mellor sale na televisión de Galicia. Tamén... Pídolle respeto, porque podemos manter un pleno... Estamos, un pleno con respeto, con educación, e eu non lle digo onde se encadena nin onde non. Bueno, era unha sugerencia. Simplemente era unha sugerencia. Lle digo que pregunte, que necesite, nosotros vamos a responder con total claridade. Perfecto, non teño problema ningún. Agora, nas contestacións do anterior pleno, falouse da renuncia do Obradoiro, e díxose agora mismo que os outros concellos non, que os outros concellos non iban a asumir. Vostede preguntoulle aos outros concellos
reuniónse con eles e dixolles, tedes que poñer tanta cantidad de diñeiro para facer o obradoiro. Si me reunín co Concello, se lles preguntei... Estou dicindo, se reuneu cos outros concellos participantes no convenio para que aportaran a cantidade que tiñan que aportar na medida dos traballadores que lle corresponderan a cada concello. Entendeu, na hora? Sí, continuo. Espera, a ver que paso para outra. Gustaríame saber en canto lle pensa aportar ás comisións de festas das distintas 22 parroquias que hai, canto lle pensa aportar, que cantidad para facer as súas festas patronais. E despois quero que me explique a licencia de taxi. Quero que me explique a licencia de taxi porque non a entendo ben. Que licencia? Sí, espere. No pleno anterior díxome a pregunta da creación da licencia de taxi que se estaba tramitando da licencia de taxi adaptado. Dixo que foi aprobada no 9/9 do 2017, que faltaba redactar o prego. Quero dicir como está ese tema. Vostede díxome que se estaba tramitando. Volvo a preguntar. Vostede, na ata dese pleno, dixo que... Podo ler o que dixo vostede na... Vostede pregunte que o que... É que senón non se vai entender. Que me preocupa? Preocúpame que agora usted concedeu unha licencia para un taxi adaptado de 5 plazas, cando aquí, na ata do 9/6, teño que ler, que senón non se vai entender. Aquí, usted di, aquí en Ortigueira, a diferencia de outros concellos, temos 12 plazas de taxi. Bueno, temos máis, pero activas 12. Realmente, que a población que temos, un taxista daqui pode ter 2 licencias, se quero optar a iso, pode optar, non vai ter problema. O que non pode facer, que si non lo consultou algún taxista, é vender o seu coche e comprar un adaptado e quedarse con esa plaza de coche adaptado. Eso non o pode facer, porque no seu momento saleu unha plaza para o traxe ordinario de 5 plazas. Vale. Entonces vou ao decreto 477 do 29/6 e usted concede un referido vehículo queda habilitado para a prestación do servicio ou habeiro da licencia de autoturismo con capacidade de 5 plazas e taxe adaptada. Se se concedeu, é legal, porque concédese co beneplácito de Secretaría Municipal. Usted dígame cal é a pregunta e eu no seguinte pleno lle respondo. Duda de que eso sea legal? Dudo que non entendo. Bueno, quere que lle explique no próximo pleno o meu procedimento de Non, quero que me explique porque o 9/9, na ata do 9 de setembro, di que non se pode pasar dun taxi de servicio ordinario a un taxi adaptado. Bueno, xa lle explicamos no seguinte pleno. Está totalmente legal porque... Pero que eu non digo que non sea legal, eu digo que non entendo. Bueno, pois xa se lle explica. Claro, quero que mo explique. Señor Penabal, no anterior pleno, en referencia á depuradora, dixo que nos iba a informar dos avances que se fixeron, que nos lo iba a dicir a todos os concelleiros, das xestións realizadas. Iso consta na acta, na última acta, na página 61, que se fixo. E recorde que se dixo que estaría solucionado o problema en outubro de 2017. Recordo iso nada máis. Eu quería outra pregunta, a ver se me pode entrar para o próximo pleno. Cantas toneladas de basura se recolleron nos meses de xuño, xulio e agosto deste ano? Canto se recolleu o ano anterior? E despois quédame dúas nada máis. Quédame dúas. Esta é para a señora Vanessa Trevín.
Recordemos que cando se quería modificar, cambiar a partida que estaba nos presupostos da Fundación Ortegalia de 25.000 euros, o PP propuxo aumentar 10.000 euros a Aspromor, 15.000 a Aspromor e 10.000 ao fútbol, non? Nese pleno, a señora Trevín comentou que se poñía a partida de 30.000 euros co PP, e nosotros que apoyábamos ese aumento deses 30.000 euros para Aspromor, faltaría máis, en vez de ter os 15.000 euros, a semana seguinte do festival, que era cando a interventora se iba a poñer cos novos convenios, en vez de cobrar, cando tiñan que cobrar, tendrían que cobrar en xaneiro. Pois ben, según me consta a min, nin julio, nin agosto e setembro estamos empezando. A documentación está toda presentada, o convenio non está feito e non sei se lle van requirir a documentación por Facebook como fixeron de outra vez. Que le pregunta? A ver, por que aínda non está feito o convenio das Aspromor? Se tanto decían que na semana do festival xa iban facer os convenios, por que? E por último, bueno, despois teño outra. Por último, é referente á firma do convenio que ten vostede, bueno, que firmou vostede e que tamén fixo a publicidade cos de Couzadoiro, cos veciños de Couzadoiro. Vostede firmou o convenio, parece ser que unhas asociacións cobran o 90% e outras non. Pois ben, a Asociación de Veciños de Couzadoiro, que firmou o convenio, ten hasta o 31 de outubro para justificar 15.000 euros. Rógolle, pero é polo ben seu, bueno, pois aumente o plazo, porque senón os veciños de Couzadoiro non van poder justificar eses 15.000 euros. Aí que quere saber vostede? Aquí quero saber que criterio se sigue para que uns cobren antes e outros non cobren. E despois, recórdolle, ven o POS, acórdese de negociar, acórdese de reunirse ca oposición. Estamos na fase de preguntas. Sí, é o meu turno de intervención. Sí, é o meu turno de intervención. Estamos no momento de preguntas. Non lle bote despois culpa á oposición, non lle bote culpa á oposición. Deixe o soporto. Continúa. Como non interveño de primeiro, pois algunhas das preguntas que ia facer xa foron feitas, non coa redacción exacta, pero non vamos a repetirnos. Voulle preguntar pola, se no vindeiro pleno nos pode explicar en que consisteu exactamente a avería da Praia da Concha, se é un problema únicamente da depuradora, que non sei se había máis xente en espasante que outros anos, ou se houve algunha avería concreta e se fixo algo para reparala. Tamén lle quería preguntar sobre unhas obras que entendo que fixo a demarcación de costas na mesma Praia da Concha a primeiros de mes. Queríalles preguntar se as datas foron escollidas polo Concello ou se foron escollidas por Costas e se avisaron ao Concello. Unha segunda pregunta. Teño unha terceira pregunta sobre o servicio de socorrismo, pero aquí, se me permite, simplemente decirlle que me ofrezo ao concelleiro que sexa necesario para intentar planificar o socorrismo do vindeiro ano con menores costos posible, dunha maneira que non haxe que estar a última hora, como sempre. Aí penso que tamén é culpable a Xunta por ese sistema de subvención, que ademais son traballos eventuais que non pode haber nunca un socorrista que diga, pois eu sou un socorrista en Ortigueira, porque eso, a ver, as plazas de socorrista estábamos dando a estudiantes que iban ganar uns cartiños que sempre veñen ben, pero non é un servicio profesional, aínda que tiveran a camisetiña de cor laranxa. Bien, por último, se teñen algún plan para facer navegable, entre comillas, a pé, o río de Mera, como faláramos xa en diferentes ocasións. E nada máis, porque penso que co rogo que lle fixen antes xa se dá por
será por entendida o que eu agardo de vostedes no que queda de legislatura. Gracias. ¿Y señor Girón? Sí, a ver, primera pregunta. ¿Cuál es el motivo de que las preguntas que realicemos no las conteste ni el señor alcalde ni el portavoz del grupo de gobierno? Siguiente pregunta. ¿Cuál es el motivo del retraso de este pleno? Ya lo ha formulado también la concejala Isabel. La ordenanza permite el retraso del pleno por motivos justificados. ¿Qué justificación puede haber si no hay ningún punto nuevo? No puede haber justificación. ¿Cuál es el motivo? Pues cumpla la ley. Ya lo preguntó una vez, que lo vamos a seguir preguntando. ¿El motivo es cuál es? Responda. Esa es su pregunta. No responda. No, esa es su pregunta. Sí, ya se la responderé en el siguiente pleno. Ah, en el siguiente pleno. No la sabe. Responda, siga preguntando, por favor. Pregunto yo, responde usted. Sí, pero siga preguntando, no busque problemas. Claro, no, sin problemas. Es que usted se salta la ley en la convocatoria de los plenos. Estamos en el turno de preguntas. Usted pregunte y nosotros le respondemos. Educadamente. Paso a la siguiente. Paso a la siguiente. ¿Cuándo va a poner en funcionamiento la cafetería de Morouzos? Porque me han dicho que no pueden, que Costas les dice que no sé cuánto, pero es que la pregunta es que ¿cuándo la van a poner en funcionamiento? A mí no me cuente su película. Dígame una Señor fecha. Girón, usted pregunte, esto no es un debate, no es un meeting, usted pregunte y nosotros le vamos a responder. Es que no me respondieron. Pero ya le responderemos. Pero no cuando respondió. sea. Si no lo repitió, si no, no le respondemos porque ya está respondido, ya está. Pero que le estoy diciendo que no me respondió. Continúe porque si no vamos a levantar sesión. Va. Dentro de un momento. Sí, ¿cómo? ¿Puedo coger unha botellín de agua? Sí, cómo no. Sí. Siguiente pregunta. ¿Por qué hay carpas alquiladas, por supuesto, insisto, teniendo una en propiedad, que ya veremos los efectos jurídicos en su momento de tanto alquiler teniendo una en propiedad, para todo aquel que se la pide, excepto para el comercio de Ortigueira? Si se la piden unos, carpa para aquí, carpa allá. Al comercio de Ortigueira, ¿por qué no se la dan? Y pregunto también, en este caso, ya le pregunto, como seguramente me responderá ella, señorita Trevín, usted ha dicho que pedían 3 presupuestos. Yo no veo eso en la información. ¿Por qué no piden los 3 presupuestos? Otra pregunta. La pista de fútbol instalada en el puerto, que se retira con buen criterio para el Festival Celta, como se hacía todos los años, pero es que estamos a 1 de septiembre y sigue sin colocar. Antes, con buen criterio, pasando el festival, se volvía a colocar. Y ahora, el verano, cuando más niños hay en Ortigueira, cuando más pueden disfrutar de esa instalación, la pista no está. ¿Por qué no la colocan al día siguiente o en la semana siguiente de que termine el festival y hace que los niños puedan jugar? Que para eso es. Otra pregunta que creo que ya se formuló, pero como está aquí y hoy tampoco son muchas. En el pleno pasado presenté una enmienda a las subvenciones nominativas en las que se incrementaban las ayudas al Fútbol Club Ortigueira y, de manera muy considerable, a Aspromor. ¿Qué trámite ha hecho en estos 2 meses para que estas entidades cobren dichas subvenciones y con el aumento correspondiente? Señorita Trevín, en la pregunta que se le formuló sobre el muro de ahí, la pregunta no era qué están haciendo, eso ya lo vemos. La pregunta es, ¿tienen permiso de patrimonio? ¿Sí o no? Punto. ¿Sí? No. No, porque llamamos y No. no fue necesario pedirlo, hablamos con ellos. Ah, ¿no es necesario pedirlo? Y nos dijeron que para esa pequeña reparación que no era necesario. Pues esa es la respuesta. Les he preguntado también, y les ruego que trabajen algo. ¿Cuál es el periodo medio de pago a proveedores? Denme una fecha, no me diga que se está subiendo, que se está bajando, que está... He preguntado, ¿cuál es el periodo medio de pago a proveedores? Eso es un dato, que es un número. Pues se lo pregunto, en el próximo pleno me dice X. Este es el periodo medio de pago. Y como el resto de las preguntas, ustedes consideran que las contestan, pero todo el mundo puede observar de qué manera las contestan, pero como eran múltiples y variadas, pues las miraremos para el siguiente pleno, nosotros también. Solo una. Qué curioso que la subvención, la justificación que dan ustedes, que es para los socorristas, que la subvención llega tarde. ¿Llegó tarde solo al Concello de Ortigueira o llegó tarde a toda Galicia? Porque si llegó tarde al Concello de Ortigueira, pues bueno, no tendría disculpa, pero... ¿Cuál es la pregunta?
que por qué no contrataron socorristas, por qué no hacen lo que tienen que hacer, por qué cometen esa irresponsabilidad Muy de bien. tener Espasante y Ortigueira Vale, con un la montón de pregunta es niños. Estoy haciéndole la pregunta. Ya- ¿Por qué hacen toda ya- la irresponsabilidad de tener todo el verano un montón de niños allí sin socorristas? Bien, ya está. ¿Por qué no contratan socorristas? ¿Por qué no se ponen a trabajar de una vez? ¿Tienes una pregunta? Sí, ¿por qué no se pone a trabajar por Eso no es Ortigueira ninguna pregunta. de una vez? Eso no es Pues ninguna es lo que pregunta. tiene que hacer, señor alcalde. Bueno, pues ya está. Así que empieza a Levantamos- trabajar, que yo creo que lo va levantamos haciendo. la- se Yo creo termina. que lo va haciendo. Levantamos la sesión. ¿Qué tenéis algo más? Muy bien. Bueno, muchas gracias a todos. Gracias.